do it. I can't tell you what a song can do to this your turn. Moi boas, estamos en Entre Veciños no primeiro episodio xa formal, porque o anterior foi unha presentación que se me fixo a min como presentador deste podcast, e hoxe pois imos a entrevistar a Diego, que é o presidente da Asociación de Veciños de Volta do Castro o Rial, que nos vai a contar como está o barrio, como está a situación, en que traballa a Asociación de Veciños e, sobre todo, que se pode mellorar. Moi boas, Diego. Moi boas, pois ben, moitísimas gracias pola invitación e por querer compartir conmigo este anaquiño de tempo. Nada, sin problema. Bueno, quen é Diego, en realidad? Bueno, pois Diego é un veciño da zona do Rial, que é presidente da Asociación Volta do Castro Rial, e que ten como misión, non, entre os veciños, pois intentar facer da nosa contorna pois unha zona moito máis amable ca naturaleza, moito máis resiliente, bueno, pois intentar un cambio pa nosa contorna, noso barrio. Canto tempo leva aberta a asociación? A asociación leva 2 anos, casi 2 anos e medio. Bueno, xa leva... bueno, levamos a pouquiño, pero bueno, xa un longo traballo feito. Sí, bueno, estamos aí empezando que os comezos, no, de todos as ilusións que temos e tal é o máis difícil. Xa. Pero bueno, aí vamos con ilusións e con esperanza de intentar un cambio. Bueno, que tal a relación co Concello? Complexa. Como todo neste mundo. Bueno, complexa. É verdade que nós fixemos un dossier con todas as peticións, non, do que máis intentamos, máis relevante para a nosa zona, o que para nós consideramos é o máis importante, hasta o menos importante. Bueno, realmente conseguimos pouco. Entendo tamén que hai moitas cousas que ten que ir a presupuestos municipais, que ten que ir a un estudio, ten que levar unha serie de puntos, non, para poder levarlos a cabo. Claro, pero hai outros que tamén consideramos que non é necesario que vaya simplemente vontade política. Claro, que eu recordo que eu estuve aí visitando fai 2 ou 3 meses. Sí. E había cousas que se podían xa arreglar, se non era nesa semana, era na semana seguinte, como cambiar uns contenedores de sitio. Sí, correcto. Poñeron a marquesina. Sí. E arreglar os baches que había aí un pouco exagerados. Sí, os baches exagerados son máis exagerados ainda. Claro, bueno, porque eso todo hai que ser. Sí. Pois seguimos igual. De feito, a nos chama a atención que moitas das peticións que hasta agora fixemos non se fixo nin 1%. Ni 1%. Son moitos. Desde o arreglo da canalización de aguas pluviais, arreglo de arquetas, o cambio dos contenedores de lixo, o arreglo dun subterráneo de un paso de peóns, todo sigue igual. Limpeza, maleza, sobre todo. Claro, porque eu recordo que quen desbrozaba esa zona eran os propios veciños, non era nin o Concello de Santiago. Sí, correcto. De feito, fai cuestión de un ano máis ou menos, non? Recordo, non, algo máis dun ano e medio por aí. Nos recordo que fixemos unha campaña, a Asociación de Veciños, porque, bueno, é o típico, veñen, botan un tipo de alquitrán, botan pedriñas desas. O sea, a famosa grava, non? A famosa grava. Que pasa? Que para xente de 80 anos, eso é maravilloso. Si anda por riba, costa e andar, van con andadores, van con muletas ou con cadeiras de rodas, evidentemente, que fixemos? Pois botámonos á calle e barrimos prácticamente toda a aldea, quitando a grava deso, o publicamos, sí, porque é un perigo. Porque a media de idade do barrio, ainda que o barrio é un barrio xoven que ten cerca de 20 anos, a media de idade é unha idade
bastante avanzada. É moi avanzada. O barrio máis xoven é Volta do Castro. Volta do Castro máis ou menos ten 22 anos. Agora, a parte da zona do Rial leva moitísimo máis tempo. Moitísimo máis. É a zona senior, non? Da nosa asociación. O índice de idade é moi avanzada. Nos contamos con xente que, bueno, pois o que dixen antes, non? Silla de rodas, muletas, andadores, ou que pola propiedade que ten, non ten a vitalidade, non? Un rapaz de 18. Entón, bueno, pois temos unha serie de peticións, non? Ao Concello, que consideramos que é fundamental, por qué? Porque nós tamén vamos a cumplir 80 anos. E nós non podemos, o día de mañá non vamos poder subir unha costa que ten unha pendiente dun 40% de desnivel, baches, bueno, unha serie de circunstancias polas beiras rúas tamén, que consideramos que é reparable. Todo se pode mellorar con paciencia, pero tamén con vontade. Claro, pero aquí eu creo que o que falla neste concello é que non hai vontade. Eu creo que non. Polo menos polo que vexo hasta ahora. Por lo menos, eu creo que nas últimas 3 legislaturas non hubo, nas 3 ou nas últimas 4 legislaturas non hubo vontade. Bueno, a primeira das 4 case descarto, porque creo que esa época ten que ser olvidada por os santiagueses, porque, bueno, foi o que pasou foi bastante forte. Sí. E o resto, pois, a segunda viña con unha ilusión de cambiar Santiago, e o que creo que fixo, que foi desfacer máis Santiago do que xa estaba. A volta de Bugallo, eu creo que foi xa, necesito 4 anos para cobrar a pensión, vamos a apuntar a ver se ganou, outro desastre, e agora pois levamos 2 anos que... Bueno, levamos 2 anos que... difíciles. Sí. A min é verdade que, en resumo, non, de todos estes anos, eu penso que desde fai como 4 legislaturas, Santiago sigue sendo a mesma cidade, non cambian nada, parece que se estancou totalmente. Non hai unha visión de futuro. Non hai como quitarlle, como digo eu, quitarlle realmente o jugo, non, a Santiago. E Santiago é moito máis. Santiago é verdade que ten a catedral, que para nós é o mellor que temos en patrimonio, pola historia, e tamén pola actividade de cara a xente de fora, non? Turistas, que peregrinos. Xente de fora, fai moito turismo, non, Santiago. Pero tamén é verdade que realmente é o único que temos. Nós podemos exprimir moito máis Santiago, porque nós temos de todo. Pero eu non entendo por que non se explota, é algo que non se... Non se explota. Que non se explota. De feito, eu vou a moitas cidades, non? A min gústame moito a historia, gústame moito a arquitectura, non? Patrimonio de outras cidades, calquer pedra noutras cidades, Sao Vallan, San Fan, Santa... E nós aquí que temos a colexiata de Sar, prácticamente da mesma época que a Catedral de Santiago, que moitos turistas non a coñecen. O Castillo da Rocha. O Castelo da Rocha, temos tamén o Banquete de Conxo, o Monte Pedroso, temos, bueno, infinidade de cousas. Que son zonas preciosas e que o peregrino nunca vai chegar aí porque non está informado, realmente. Non está informado. E despois moitas veces vamos, mismamente eu, non, sendo daqui, vou polo casco histórico de Santiago en sitios que teñen que ver non ca historia de Santiago. Non está ni siquiera, non hai un carteliño que diga isto é tal. Data do século tal, aquí fíxose isto, fíxose outro tal, non hai en ningún punto da cidade. Entendo que por patrimonio non poden colgar, non porque son pedras de patrimonio e tal, pero hai outras moitas formas de poñer un cartel, de poñer calquer cousa. E non entendo por qué. Non hai visión.
Pois non hai visión de futuro e non hai vontade política, polo que se ve claro. nestes últimos 12 anos. Efectivamente, sí, sí. Cales son as demandas máis, a grosso modo, máis urxentes para o vosso barrio? O máis urxente agora mesmo é a colocación dunha marquesina. E o... Eu, perdona que te moleste, Sí. pareceme mentira que un concello como Santiago non teña unha nave con material como poden ser marquesinas, bancos, semáforos, farolas de reposto ou para poñer novas, Sí, como nun caso unha marquesina que a foto do outro día é espeluznante, quer dizer, xente de 80 e pico anos sí. debaixo da chuvia esperando un autobús. Sí, sí, sí. É a 33 grados, en pleno sol. Sí, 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 sí. Nos, o que máis urxente consideramos que é agora para o noso vecindario é a modificación da línea 5, porque non entendemos, a verdade, que levouse a cabo un supuesto estudio, supuesto, porque sinceramente, si eso é o produto final dun estudio, bueno, Igual estaba estudiando, sí. fixe estudio. efectivamente. Resulta que nos contamos ca línea 5, foi unha das peticións que fixemos ao Concello, de que cada 20 minutos vai a Poza Real de Arriba e cada 40 vai a Rocha Vella. Todo o mundo é conocedor dos problemas da línea 5, sobre todo no final da ruta. Nos trasladamos ao Concello que, bueno, pois se nós temos eses 2, 3 problemas nesa calle que ao final, ao fin de contas é unha rúa de 300 metros, vale? Nos consideramos que deberían de trasladar o final de rúa a Rocha Vella. Nos quitamos 2 problemas de en medio e a Rocha Vella gaña en servicio o servicio urbano. Bueno, pois a día de hoxe non hai ningún estudio, todo vai a estudio e depende da nova licitación. Unha licitación que, como sabemos, leva de 2015. Que o gran traballo de Xanduro. É o gran traballo. Desde o 2015 para facer uns pliegos. Bueno, pois eu non entendo. Despois, o tema da marquesina, como ben comentaches. O tema da marquesina, nos o que sí solicitamos foi o cambio dunha anterior parada, pero dunha anterior parada porque estaba no medio dunha rotonda. Vale. Evidentemente, antiguamente, había dous coches que rebasábamos e listo, non había problema. Que pasa? Que fixeron unha rúa para que entraran pola zona do Milladoiro e, evidentemente, agora, a densidade de tráfico que temos agora non é a mesma que fai 20 anos. Claro. Non é a mesma. Fai como 4 ou 5 anos o autobús urbano paraba no medio da rotonda, eu tiña que invadir o sentido contrario da vía, xuntábase o autobús escolar, xuntábase a xente que viña do Milladoiro e a xente do noso barrio que iba a traballar. Eso nunha rotonda, evidentemente, xa por temas de perigosidade. Solicitamos que o cambiaran. Bueno, desde o Concello cambiaron o puxeron como 150 metros, un pouquiño máis para baixo, 80 metros por aí. Sí, que onde está actualmente. Sí, que é onde está actualmente. Nós o que solicitamos foi que a marquesina que tiñamos na anterior parada que a baixaran. O que fixeron foi quitala e levala para a zona de Lavacolla. É así, é cerca. Pero miña pregunta, que de aquí gustaríame preguntarlle tanto a Xanduro como a señora alcaldesa, é que se non se pode modificar as marquesinas porque están pendientes de estudio ou de licitación, se non se pode modificar unha línea de autobús porque está pendiente de estudio ou de modificación, por que entón levan esa marquesina para Lavacolla? Alguén, en algún punto, tiveron que colocar esa marquesina. Sí, claro. Non? Bueno, entón, porque a nós non teñen a previsión de colocarnos unha marquesina inda que sexa de maneira provisional, non? Non entendemos eso. Despois, hai outra cousa.
A nosa línea non a modifican porque está pendiente dos pliegos e da nova licitación. Pero, sin embargo, a línea 7 creo que a principios de ano si a modificaron. Aumentaron a línea 7, creo que foi, sin mal non recordo, creo que foi a Arinse por aí, non? a que vai, sí, a Arinse, aumentaron. Pois nos facemos a mesma pregunta. Se non se pode modificar, porque hai que facer un estudio, hai que contemplar nos pliegos e na nova licitación, porque entón modifican outras líneas. Sí. O que máis me sorprende de todo isto é que nós cando fixemos a visita fai varios meses a Volta do Castro, cando estábamos andando polo barrio, Sí. non sei se recorda que nos saludou un coche, mirei para dentro do coche, e resulta que quen nos saludou era o concelleiro de obras que vive nese mesmo barrio que ten abandonado. Xesús Sí. Domínguez. Sí, E correcto. onte me entero que o concelleiro de Facenda vive abaixo na Volta do Castro, En Volta do Castro. que tamén é un barrio que está abandonado por mando do Concello. Quer dizer, se eles mesmos, que son veciños do barrio, non teñen interese en arreglar o seu barrio, que interese van ter en arreglar Santiago? En Volta do Castro, si é verdade que se solicitaba moito, realmente é cuestión de mantemento. Limpeza dos parques infantís, das zonas verdes, O que limpeza, polo que vimos nós, ese parque xa non cumple a normativa xa non cumpre. europea xa fai moitos anos, e se debería de cambiar, quero dicir. Xa sería obligación do Concello cambiar eso, porque se pasa calquera día unha desgracia Sí. con un neno, pois o responsable vai ser o Concello. Sí, de feito hai unhas en Volta do Castro hai un estudio, non, cando, bueno, pois os primeiros propietarios, non, vendéronlle as vivendas con un estudio en planos. En principio contemplaban a unión de Volta do Castro con a calle de Ferrol, que aínda non está executado. Eso é unha das propostas que queremos levar nós na próxima legislatura se entramos en Raxo é esa, conectar Feliciano Barrera con Sí. a Avenida de Ferrol. É dicir, non ten sentido que esas dúas rúas non estean conectadas de por sí. É un barrio que está moi mal conectado, está moi ben conectado pola parte da Choupana, Abaixo, pero pola parte de de Conxo está moi mal conectado, non ten sentido tampouco esas estradas así tortuosas que non teñen sentido. Despois tamén é verdade que os rapaces, para poder ir ao colexio de Conxo, teñen que ir por unha senda que non está limpa, fochancas por todos os sitios, non hai alumbrado público, é unha das cousas que pedimos, que solicitamos. A día de hoxe ainda está sin executar. Bueno, pero como, por exemplo, na parte xusto diante do Colexio de Santa Polonia, tamén solicitamos o enganche de dúas luminarias que se supón que é da concesión pública. E din que non encontran os papéis. Si se supón que, vamos a ver, ti para facer, agora mesmo, creo, non? O mellor tamén me podo equivocar. Ti como constructor, para solicitar, non? Facer 2, 3, 4 chalés adosados, pareados, tes que cumplir unha serie de requisitos, non? Uns deles é facer acera, as beirarrúas e luminarias. Eso terás que presentar no Concello. Claro. Digo eu, bueno, pois esas dúas luminarias están sin enganchar, e levan anos sin enganchar. E non hai luz ali. De feito, non fai moito, publiquei nas nosas redes sociais unha foto que vese claramente que está totalmente a oscuras. Pois levamos prácticamente un ano insistindo en que conecten esas dúas luminarias. Que lle costa ao Concello? Canto dos presupostos lle costa ao Concello enganchar dúas luminarias? Canto dos presupostos ao Concello lle costa limpiar, por exemplo, os bancos de Volta do Castro? Bancos, mesas e zonas comuns. Facer unha limpieza dunha das fontes que teñen, tamén o que solicitamos foi a pintura
na zona de Volta do Castro de abaixo, resulta que está o famoso camp. Vale. Que non sei. Ali aparcan como aparcan. E moitas veces, como non está delimitado, aparcan no medio. Cando, en teoría, pode haber sitio para 2 coches. Nos solicitamos que delimiten esas zonas, porque é verdade que, bueno, a cantidad de xente que vive aí é moi grande. E se eu vou ocupar 2 sitios de estacionamiento, donde aparca o resto? Xa. Isto foi casi 2 anos. Está sin pintar. É unha pintura. Está sin pintar. Eu me recordo no pleno do 31 de xullo que estuve presente, onde o Xesús Domínguez se comprometía que na seguinte semana, nos próximos 15 días, iba a abrir a villa da fonte que hai ali no Real, Sí, ao lado da Rotonda. Sí. Abreuse esa fonte. esa fonte está exactamente igual que fai 10 anos para atrás. Non, esa fonte nin se abriu, é simplemente abrir unha villa, que a fonte Que dixo que funciona, é moderna. nos próximos 8 días ou nos próximos 15 días que se procedería a abrir esa fonte por veciños. Sí. Si vemos que nin abrir unha villa, que darlle un botón fan. Sí, bueno, ahora o que aconteceu agora en verán cos incendios, que a verdade é que foi unha lástima, foi terrible. Sí. Pois, no barrio nos contamos con que, si mal non recordo, creo que eran 6 puntos, non? Para poder conectar de bocas contra incendios. Están podres, oxidadas, totalmente, podres e oxidadas. Non darían nin para conectar a mangueira. Nos fixemos unha solicitude e a día de hoxe estamos esperando. Que pasa se arde unha casa? Porque por ali non pode entrar un camión, Xa. Non, por ali non entra. Que pasa se arde unha casa se teñen que coller auga para un incendio preto de ali? Que pasaría? A donde irían? E canto tempo empregarían e malgastarían? Pois a día de hoxe os puntos esos de auga ainda están sin cambiar. E sabes que son solicitudes que son básicas. Non estamos a falar de que teñen que levantar toda a aldea, que entendo que sí se solicitou, porque nós non contamos con recollida de augas pluviais. Non contamos con recollidas de augas pluviais. E sí se solicitou un estudio para que se poidera asfaltar toda a contorna e aproveitar para a canalización de augas pluviais. Eso eu entendo que ten que ir a estudio. Entendo que ten que ir a pleno, que se teñen que aprobar nos orzamentos. Eu eso entendo, e que vai esperar. É lógico. Porque os cartos que hai que invertir non é o mismo, pero canto costa cambiar unha chave, unha villa? Ou canto costa manter un espacio limpio? Non é lógico. E a día de hoxe seguimos así. Abandonados da man de Dios. Totalmente abandonados. E de feito é como nos sentimos. Abandonados totalmente. Aí nos presupostos xerais, non? Son 146 millóns de euros. Que é o presuposto máis alto da historia de Santiago de Compostela. É o presuposto máis alto. 44 millóns de euros iban destinados a servicio público. 44 millóns. 8,5 millóns iban a transporte. Seguimos igual que fai 3 anos. Tantos millóns non entendemos a donde van. Pues seguramente o bolsillo da Legan. Pode ser. De feito, nós, por exemplo, si nos chama moito a atención, non, a política que temos hoxe en día, que se supón que si aumentas os presupostos e aumentas os servicios, facendo que cada vez os servicios sexan máis modernos, que funcionen millor, ou que funcionen con máis, pois en vez de ser de días alternos todos os días, non? Eu entendo que subas unha tasa, pero que non se explica é que no goberno actual, nas últimas intervencións da señora alcaldesa,
8,5 millóns, que son, si mal non recordo, creo que 2 millóns máis que fai 4 anos. Resulta, sin embargo, temos o peor servicio público, o peor transporte, desde que eu recordo. E van a incrementar o servicio público. Destínase unha partida para servicios moito máis costosa e, sin embargo, están a publicar que nos van a subir a taxa do lixo. Cando sabemos, porque vemos toda a cidade, que non é unha cousa, non é uns poucos, é toda a cidade. Eu creo que viven nun mundo paralelo e non son conscientes do que realmente a cidade está reclamando, ¿no? Que son tres cousas básicas como máis seguridade, máis limpeza e mellor transporte público. Efectivamente. Que son tres cousas que xa debían de ir de cabeza para calquera goberno, para calquera partido político. Eu creo que o señor San Martín está vivendo nun... Eu creo que realmente ela nunca chegou a pensar que iba a salir Non é consciente. alcaldesa e non é consciente do posto que está desempeñando. Mal desempeñando, neste caso. A pillaría de sorpresa, o mellor. Eu creo que sí, A seguramente. pillaría de sorpresa. Pero, bueno, de todas formas, sempre digo o mesmo. Para levar unha empresa hai que saber levala. Pero tamén hai que saber mandar. Non? Está claro que se ti tes un concejal que non funciona neso, terás que meter man. Porque ti eres a responsable desa empresa. Non, eu sempre digo o mesmo. Vamos a ver, todos os composteláns están a discutir todos os días do mesmo. Eu, que, bueno, escoito moito radio, poñas a canle que poñas, sempre o mesmo, nas noticias de Santiago. Sobre todo, de feito, cando moitas veces chaman, non, aos medios de comunicación, na radio, para entrevistar de maneira directa ca alcaldesa. Limpeza da cidade, mellor servicio urbano, máis seguridade, e, sin embargo, cada vez nos sale máis caro e cada vez temos menos servicios. Non é porque non sea algo que non se pode facer, porque eu recordo fai un mes, 2 meses, que hubo moción de censura en Noia, saleu o PP, entrou o Partido Socialista, e unha das primeiras medidas que tomou o Partido Socialista foi limpiar Noia de arriba a baixo, quer dizer, non fai falta sacar un pliego novo, ni un contrato novo, ni nada, quer dizer, claro. que mandar a empresa que limpie e que faga o seu traballo. Correcto, Pero aquí parece totalmente de acordo que non se contigo. fai. Por que non hai unha bolsa de emplego do Concello de Santiago para poder suplir esas baixas que hai en empresas concesionarias como pode ser Urbaser? Por que non se contrata a xente que se lle está dando pagas que non están facendo nada, están cobrando 500, 600 euros na súa casa sin facer nada? Sí. Pois é xente que apoyan a traballar. Fai falta traballo? Pois que apoyan a traballar. É tan fácil como te preguntar a política, pero é moi... Eu creo que a política que queren facer eles é tan social, tan sí, demasiado social para eles. ás veces. Quero dicir, se estás dando unha paga a unha persona, que esa persona lle podes dar un traballo para que... É mellor darlle traballo e non darlle unha paga. E non a paga. Pero eso ben, non sei, de que maneira... Sí, de feito a de que empresa, maneira a empresa Urbaser, que, si mal non recordo, creo que ten o 30% de plantilla de baixa. Creo que era, sí, creo que non, era sobre o 30% da plantilla. O que antes facían 2 personas, agora o ten que facer unha, claro, non lle dá tempo, é imposible. Pero que de feito hai unha cousa, cando fixeron a licitación do contrato, non? Cando fixeron o contrato, é como todas as empresas, sempre van a baixa. Para que? Para asegurar ese contrato. Pero non se pode asegurar un contrato de 10 millóns de euros durante 10 anos, porque se ti tes que comprar un camión, se tes que comprar unha barredoira, se tes que comprar tal, xa a mitad do presupuesto xa o gastas. Sí. Xa o gastas. A veces é mellor
o contrato sea un pouco máis caro e sea Máis despois caro. máis eficiente. Pero creo que nesto tamén se ten que meter o Concello. O Concello tamén é quen de revisar o tipo de contrato que ten esta empresa. Porque é lógico que se nas contas que teñen ven que non lle van a dar e non van a facer un bo servicio, o lógico é dicir, isto non cadra. Pero que eso creo que xa non só pasa co contrato do lixo, tamén pasa co contrato de xogo no fogar. Que, Sí. porque eu traballei en Axuda no Fogar no Concello de Santiago, de feito, fui o primeiro home contratado no Concello para Axuda no Fogar xa fai moitos anos. Sí. Cada vez é máis deficiente o servicio, se lle dá menos calidade de servicio aos usuarios e o contrato vai a peor, quero dicir, eu agora sei da actual situación dese contrato que as traballadoras que, por exemplo, se un paciente, se un usuario que te toca de 11 a 12 non vai estar no domicilio, vai estar nunha consulta médica, Sí. pois esa empleada ten que ir á empresa a ver vídeos de formación Mi mar. por unha hora, ou Por por media claro. hora, ou cousas así, que non teñen lógica ninguna. Falaremos neste podcast longo e tendido destes servicios, porque hai cousas que non teñen... Non, unha das Que por onde a cousas... mires non ten... Eu quería facerte un comentario. Resulta que unha das cousas que si me sorprende é que cas novas licitacións dos servicios, todas as propostas que levan os composteláns ao Concello, todo vai a estudio, todo ten que ir a estudio. E todo ten que ter unha proposta, levar un organigrama, non e tal. Que a mí me parece moi ben que o faga, pero pa todo, non? Debería ser pa todo. E si me sorprende unha cousa. Hai certos estudios que ao Concello levalle anos facer, e, sin embargo, a tasa, por exemplo, do turismo, eso o arranxaron en tempo récord, Porque é algo que lle interesa. Claro, eso, a tasa do peregrino, do turismo en tempo récord. A tasa que queren levar, que levaron agora a pleno para implementar a todos os composteláns a tasa do lixo, tamén en tempo récord. Pero despois, a mitade do que nós estamos a pedir, pero son todas as asociacións, e sobre todo asociacións do rural. Eso ten que ir a estudio e, bueno, bótate a dormir. Porque o plan este que se fixera que firmaron todos os grupos políticos, o plan do rural que se firmou a principios da legislatura, eu creo que en ningún punto se levou todavía a cabo. Non, o plan rural non saliu ainda. De feito, teño... Non sale ahora un pacto polo rural, ou así, como uns puntos mínimos para cumprir. Sí, bueno. Que o rural sí. Está igual, quedou aí no limbo. De feito, eu teño, a honra, non, de estar no comité de representación de asociacións de Santiago. Nós temos que solicitar as reunións semestrais, porque se non é por nós, por parte do Concello, non o convocan. E temos que estar a decir, oye, que xa pasaron 6 meses, tes que convocar unha reunión, nos temos que volver a xuntar. Realmente valen para algo esas reunións? Pois non sabemos, de feito, eu non vexo que se modifique nada, vexo que moitas veces tamén as asociacións que fan un papel moi importante de cara entre os veciños e o Concello, porque, ao fin de contas, nós trasladamos ao Concello todas as queixas de todo un barrio, ou dun conxunto de barrios, non? Que sirven para algo? Home, eu quero pensar que sí. Que vai lento, sí, pero quero pensar que sí. Porque eu creo, de feito, unha das propostas que vai levar o FIN na próxima campaña electoral, que é que en cada barrio haya un representante veciñal que teña contacto directo ca alcaldía ou co
co concellero que lle corresponda nese intre para levar as demandas do barrio e facelas cumplir, quero decir. É tan fácil como que un concelleiro que leve, por exemplo, as asociacións veciñais teña reunións, se dedica a ter reunións pois semanales ou mensuales cas asociacións, Sí. que colla as demandas que teñen esas asociacións, que se leven ao Concello a pleno a donde se teñen que levar e se cumplan. Quero dicir, ao final, eso creo que ter vontade política que é o que non teñen esta xente, que ao final, se ten a asociación que andar buscando o Concello para reunirse con ela, pois ten Sí. moito que rascar. Sí, bueno, de feito nós temos unha veciña que puxo unha reclamación pola Marquesina e lle dixeron que o millor era que contara cunha asociación. E despois, xa, Claro. Despois temos outra veciña en Volta do Castro que fixo un estudio para darlle cobertura ao aparcadoiro que hai pola parte de abaixo de Santa Marta. Para, digamos, mezclar o que é aparcadoiro con zona verde, non? Implantación de árboles, implantación de algún tipo de solo que absorba humidade. Eu penso que é moi boa proposta. non sei. Moi boa proposta. E desde o Concello de Lledín que era millor que o fixera a través dunha asociación. O sea, tes un cidadán que fai unha proposta que xa non debería de facela ela e de perder o tempo, porque para iso hai xente que está... Pero eu creo que o Concello non lle gustan o que non salga de min, non é bo, e o que digan os demais... Eso é o que eu penso. Eso é o que penso. Ese medo de que, ao final, os veciños e as asociacións teñan pois máis ideas e máis propostas das que tes teñen. Sí, mire, é como o tema da Marquesina. Resulta que nos, despois de trasladar a parada de autobús e de vir un equipo técnico que se supón que é a que millor sabe de, non, donde ten que ir, co paso das semanas, resulta que solicitamos a Marquesina e nos preguntan donde queremos a Marquesina. E nos din que a asociación se ten que reunir para votar entre todos donde queremos a Marquesina, despois de que cambiaran a parada de bus. Claro, sobre unha pregunta tonta e estúpida, cal vai a ser a contestación? Pois evidentemente unha absurda. Obviamente. Porque era para coller e decir, nos solicitamos que a Marquesina a poñan no Monte Pedroso, pero encima onde está a antena. Claro. Claro, é que non ten, é que é absurdo. E despois un pensa, non, moitas veces eu estou no traballo, estou na casa e digo, é que non é nin medio normal que me fagan esta pregunta, onde vou querer a Marquesina? Pero vamos a ver, si desde o Concello o Servicio Técnico modificou unha parada de bus considerando que era o mellor sitio para estacionar, onde vamos querer unha Marquesina? Pois onde para o bus? Non. Xa, Pero este é o nivel que temos, xa, é que é o nivel que temos. Este é o nivel. E nos queda cerca de ano e medio Sí. ainda por encima. Isto é o nivel que temos. E por eso creo que hai un problema en xeral, na política. É que, por exemplo, neste caso, falando de maneira no Concello, que os concelleros ten que ser xente que conozca o tema, quero decir. Que non podes meter un concelleiro de deportes, por poñer un exemplo, Sí. que na vida fixo deporte, que non sabe de deporte, un concelleiro de festas que na vida fixo unha festa, é dicir, ten que ser xente especializada menos no que vas a facer, é dicir, pois unha persona que se vai a encargar de obras ou de urbanismo, pois un arquitecto ou alguén dese estilo. Unha persona que de deportes, pois terás que encontrar unha persona que vai contigo nas listas que sepa de deporte, que sepa a situación de fútbol base. Eu sobre ese tema sempre dixen o mesmo. Moitas veces tamén non é cuestión dunha titulación, é cuestión de empeño e ganas. Claro. Porque podes, de feito, en todos os partidos políticos, xa sexa de uns de outros, non?
en moitos sitios se ve que hai moita xente moi competente con 20.000 titulacións e que non fai nada. Xa. E outros que o millor non teñen unha titulación moi grande ou que o millor pois non, en cambio bótalle ganas, bótalle ilusións e fai ben as cousas. Non, sobre eso penso que a min valeríame máis un político con ganas de facer algo ben que non un político con unha titulación e con ganas de non facer nada. Bueno, pois nada, pois vamos ir rematando porque xa se nos fai tarde, ti terás cousas que facer, eu tamén, porque ahora me meteron un marrón de meterme de tesorero na comisión de festas de Conxo. Ostras! Así que, imagínate. Xa tedes traballo. Xa temos moito traballo. Vos desexo todo o millor. Nada, moitas gracias a todos os que nos bichedes hoxe neste primeiro episodio que entrevistamos a Diego, presidente da Asociación de Veciños de Volta do Castro o Rial. Seguimos preparando próximas entrevistas que darán moito que falar seguramente nesta cidade e moitas gracias por vernos e por seguirnos. E sei que suscribídevos, dade like ao vídeo e seguimos facendo entre veciños. Que se me olvidaba, din que a cidade se fai pedra a pedra, así que un pequeno detalle, unhas pedras de Santiago para como convidado. Moi ben, moitísimas Moitas gracias. Gracias. Chao, chao.